teñen netos e eses netos xa están actuando tamén aquí. Por exemplo, o primeiro gaiteiro que tedes diante de vos, a man esquerda, é neto de Cruz Penso e Juan Soto e incorporase ao grupo maior de gaiteiros a unha idade moi nova. Mais novo o recordo cando figuraba nun berce na última sesión que aquí tuvemos daquelas noites fermosísimas que non hai moitos anos organizaba Vaguas da Terra chamadas Aquelar. Benvidos, pero antes temos que decirvos, antes de calquera outra cousa, decirvos que esta mostra folclórica e infantil está dedicada a María José Penso e eu pido xa en este primeiro momento un aplauso. E este ano este palco está un pouco máis baleiro, bastante máis baleiro que outros anos. Desde aí non se nota, os que estamos aquí detrás sí que o notamos, porque María José era a alma da mostra infantil, estaba detrás, non se vía, pero cuidaba prácticamente de todo. Prácticamente de todo, porque María José exercía aquí detrás como mestra e como mai. Cuidaba dos nenos nos máis pequenísimos detalles e cada un deles a queixa que tiña decíalle a María José calquer cousa que lle faltaba, pero sobre todo estou nervioso, María José, decían os nenos, e ela procuraba que esos nervios se transformaran na alegría de salir a bailar. En fin, hoxe dedicamos esta mostra a María José porque os 30 e tantos anos que levamos de mostra proporcionaronnos innumerables alegrías, pero tamén de cando en cando unha forte tristeza por cada un que nos vai abandonando. Pero o abandono é físico, porque dentro de nós, de todos os que temos algo que ver coa mostra, queda esa pegada imborrable que cada unha das persoas sacrificadas, amigas, dedicadas á cultura, van impregnando ano tras ano. E María José, eu dixen fai pouco nun artigo, estaba un pouco máis cerca do ceo, ou estar aquí un pouco máis alta. Bueno, foisenos demasiado axiña, e agora estará no ceo dando clase a outros nenos maiores ou pequenos que siguen querendo bailar, sabendo que bailar é unha das formas fermosas de expresar o que un sinte. Imos empezar, vamos a empezar co grupo máis pequeno de Viveiro, así que entren xa os do grupo Bazar. Son os máis pequenos de Vaguas da Terra, teñen 4 e 5 anos, é a primeira vez que pisan un escenario, é a primeira vez que bailan en público. Fai un mes non sabían que iban a bailar, pero precisamente cando nos deixou María José Penso, que era a que se encargaba de enseñarlle os máis pequenos, en Vaguas considerouse que había que facer algo para seguir co mesmo traballo de María José e para que os máis pequenos puidaran rendirlle un homenaxe en momento como a hoxe. O dito, fai un mes non sabían que iban bailar e en un mes tuveron que aprender o que leva moito máis tempo, porque decíame Mari Carme fai un momento que un neno empece a bailar, a situarse, a colocarse, a moverse, é como cando empeza a andar un neno que precisa un tempo de acomodación moi longo.
Este foi de un mes, é un auténtico milagro artístico e milagro espiritual tamén, porque non só se aprende a bailar, sino que se aprenden outras moitas cousas. En fin, este grupo Bazar, os máis pequenos, van a interpretar a Muiñeira de Lugo, e logo ven un grupo Pintusa dos rapaciños de Paguas da Terra, que van a interpretar Manero. Que saibades que estades vendo o futuro. Fai 30 e tantos anos víamos bailar pois os pais destes rapaces, e ainda bailaban os avós destes rapaces. Estades vendo o futuro, estades vendo o Baguas de dentro de 15, de 20 anos, que o callá cheguemos todo a verlo. Empeza a mostra folclórica infantil de Baguas da Terra, dedicada a María José Penso. Grupo musical de Baguas da Terra. Grupo Bazar, con Muiñeira de Lugo, e logo Pintusa con Manero. Ahora sale algo.
anos, logo o grupo Pindusa 8, 9, 10 anos. A promesa do futuro, a evidencia do futuro. Imos agora a ver unha serie de grupos de preto, do máis lonxe. Estos veñen ben de preto porque son os de Xove, son tradicionais en esta mostra folclórica. Sempre estamos de Xove, sempre están, chámense saíñas colectivamente ou leven outros nomes como xe levan tamén dentro do colectivo Saíñas. O grupo musical está xa preparado e entón digamos que van a interpretar tres danzas. En primeiro lugar un grupo Cacharelas, segundo lugar un grupo Galochos e en terceiro lugar Cacharelas. Os tres pertenecen ás saíñas do Concello de Xove. Cacharelas, na súa primeira intervención, van nos ofrecer a Jota de Baralla, recollida neste Concello do centro este da provincia de Lugo. O grupo Galochos vai a interpretar a Muiñeira de Loroño, que foi recollida en Zas, sede do Concello coruñés de Zas. E o grupo Cacharelas remata a actuación coa Muiñeira de Montemayor, recollida na Laracha, na costa da provincia da Coruña. Cacharelas e Galochos, grupo de Xove, do colectivo Saíñas. Para vos xa empeza a actuación.
foi a actuación de Saíñas de Xove cos dous grupos Cacharelas e Galochos. Houve sempre unha especial irmandade entre Viveiro e Xove, e non só por cercanía, senón por similitud de intereses, a fin de contas, no aspecto, especialmente no aspecto cultural. E se falamos de irmandade, agora hai que presentar a os que o tópico quere que señamos primos irmáns, e de feito hai unha relación moi especial entre Galicia e Asturias, e non só tamén pola xeografía, senón mesmo polo idioma. Nas zonas máis orientais das terras de Lugo, polo norte, alindando con Asturias, Ribadeo, Fonsagrada, Ponteroba, tiñen un idioma especial. É o galego con versión casi asturiana, e da mesma maneira o galego invade pacíficamente Asturias, e nos Oscos, por exemplo, falase tan perfectamente galego como calquer concello da provincia de Lugo. En fin, venimos de Asturias, un grupo de mozos e mozas que participa como invitados especiais nesta mostra folclórica infantil e juvenil. Chámanse Maura Xeva, o significado é Caldeira Bella, Caldeira Vieja. É un grupo que foi fundado fai 20 anos, o grupo de maiores, e fai 10 anos o grupo de pequenos. É un fenómeno natural que vosotros, os de Viveiro, conocedes moi ben. Primeiro empezaron os maiores e logo os nenos que foron nacendo, foronse integrando no grupo, e hoxe teñen grupo de maiores e grupo de rapaces. O que temos aquí agora é o grupo de rapaces,
que comentaron que estuvieron actuando varias veces por Galicia adiante, pero en Viveiro é a primeira vez. Estuveron en Louro, en Lugo, en Lourenzá, tamén en Ribeira, en Pontevedra, en fin, primeira vez que ven a Viveiro, participan na mostra folclórica infantil e juvenil e teñen dúas participacións, unha en esta primeira parte e outra na segunda. Interpretacións e agora La Red, J2 puntos e J de Indias. Son Caldeira Bella, Maura Xeva, de Miranda, Avilés, Asturias. Mi madre querida. Tienes muchas ganas, ¿verdad? Nada más.
Sí, aguantamos. Yo quería ahora que estaba mirando y no me ha gustado. Está muy bien. Bien, bueno, estuvo ahí bien. Dándole ahí duro. Aguantamos. Representantes de outro dos concellos, a forza amigo do de Viveiro, compañeiros en tantas iniciativas, son os do 21 do Vicedo, os do 21 do Vicedo que prácticamente teñen participado en todas as mostras folclóricas infantis e xuvenis que levamos organizadas. O Vicedo, o territorio que nos une ou nos divide da provincia da Coruña. Eu conozo xente do Vicedo que non quere que se fale ben daquela terra para que non veña demasiada xente. Entón dice, cando se dice, falase do Vicedo, non digades nada, que xa se sabe bastante e non queremos que veña por aquí moito rebumbio máis. Os do Vicedo, que son daqui do lado, que son membro da mostra folclórica infantil desde que empezamos e que agora nos van a ofrecer dúas muiñeiras, a muiñeira Allazo e a muiñeira Buscás. E nos seguiremos a falar do Vicedo porque nos peta. Os do 21 do Vicedo.
Pedimos xa que veña o grupo Pindusa e logo saberemos a decir cousas en relación co grupo e coa mostra. Este grupo Pindusa xa actuou na perdeira das intervencións desta mostra ofrecéndonos o maneiro e agora van nos ofrecer dúas intervencións, a Muiñeira de Viveiro e Mantiña. Hai que decir que estes membros do grupo Pindusa son os que foron formados por María José Penso e aproveito para recordar que a mostra está dedicada a María José Penso neste primeiro ano que físicamente non está con nós. Se aplauden por este lado, podedes aplaudir todos, que en casos como este merece a pena e é xusto necesario. Estaba a punto de decir que era a primeira mostra sin María José. Non é verdad. Levamos 38 anos con ela físicamente aquí detrás. Levamos 39 anos con ela, porque non creo que a mencionáramos moitas máis veces nas 38 anteriores que nesta sola. Ela pasaba desapercibida, non había que falar dela, ela estaba aí, ela formaba os nenos, estaba sempre presente e entón, pois non facía falta falar dela. Agora sí que fai falta para decir que sigue estando presente aquí con nós. Os bailes son por María José e teremos, e podedes aplaudir outra vez, se non hai ningún problema, se verdadeiramente ela está nos vendo. Bueno, na mostra folclórica internacional, a dos maiores, a do domingo, a de este domingo, a que todos lóxicamente estades invitados a participar, teremos un recordo especial para as tres persoas que nos deixaron este ano, que son Manolo Paz, José Luis Omoro e María José Penso. É un ano doloroso en canto ás pérdidas, é un ano glorioso en canto ao froito e o que estamos disfrutando. A vida, a fin de contas, é iso, unhas cargas que sufrimos e unhas elevacións de espírito que disfrutamos. A vida é unha sucesión na que agardemos que señan maiores as satisfaccións que as frustracións. Sigue o baile, sigue a mostra folclórica infantil e juvenil, sigue cos de Viveiro, co grupo Pindusa, e son dúas pezas, Muiñeira de Viveiro e Mantiña, que nos aproveite.
son dos de Viveiro, grupo Pindusa. Pindusa e Leraíña actuarán na parte final tamén desta mostra, a que agora volven os de Avilés, os asturianos de Avilés, que na primeira parte interpretaron Barrer, a J dos Puntos e J Ibias. En esta segunda parte, a súa intervención comprende La Mudar, Gallegada Astierna e Siringuelo Naves. Son os membros de Maura Xeva, xa dixemos que significa Caldeira Bella, que actúan nesta segunda intervención dentro da mostra folclórica infantil e xuvenil. Maura Xeva.
homenaxe va de Avilés. E agora veñen os de San Ciprián, grupo folclórico Mistura, nacido ano 1981, baixo a dirección de Luisa Fernández. No 1983, xa grupo de gaitas, dirixido por Pablo García, e actualmente o grupo está dirixido por Claudio López, sendo ademais profesor do grupo de baile con Claudia López e Pepín Montero. Ao longo destes anos foi dirixido en baile por Antonio, Cristina, Sandra e Mario, que por circunstancias da vida xa non está dentro do grupo. Ao longo da súa trayectoria ten actuado en países como Argentina, Portugal, Francia, Gales, Grecia, Hungría e Polonia, entre outros. Veñen de San Ciprián. O bon dos nosos santos é que teñen tantas advocacións como permite o lenguaxe. San Ciprián, San Cibrán, San Cibrao. E ali ven o grupo Mistura e van nos ofrecer a xota de Piniqueiros, Fuches tú e a foliada de Andrea.
No, yo estoy pensando colgar aquí. Sí, aquí le caben unos kilos abiertos de todo con a vestida. Imos recibir agora as dúas últimas interpretacións nesta mostra folclórica infantil e juvenil. Ahora ben, cando as dúas intervencións remate, agradecemos que permanezades uns minutos porque é tradición entregarlle unhos agasallos da organización a cada un dos grupos participantes. Son 5 minutos máis. E unha observación, se tedes o programa da mostra, veredes que o sábado 5 de agosto ás 12:30 pola rúa de Viveiro hai o desfile das nacións consagradas desde o Conservatorio Profesional de Música. O programa das festas pon que é o domingo, pois non, é o sábado, así que atentos á cuestión. E agora xa están os gaiteiros de Baguas preparados, está a cartela de identificación con rapaces de Baguas, e agora ven, en primeiro lugar, o grupo Pindusa e a continuación o grupo Ledaíña, que son un pouco maiores. Pindusa son dúas danzas que casi non se entendería a mostra se non ofrecéramos estas danzas para rematar. Son de sempre, en primeiro lugar, a das redes, que a danza dos remos, e logo o espantallo. Son plenamente identificativas do repertorio de Baguas, do folclore de Viveiro e, polo tanto, tamén da mostra. Rematamos, aínda que logo hai a entrega de agasallos, con Pindusa e a danza dos remos e Ledaíña con o espantallo. Casi 30 metros. Sí, por ahí andaba. Por ahí, ¿verdad? Sí. Aún vendrá aquí vamos a pagar una cerveza. Ya. Porque le echa todo de menos. A ver. Son muchos años. Sí. Claro. Quedó el lujo. Él venía todos los años. Sí.
seña xa pasada a cuestión. Fixademos na alegría dos que bailan,
Fixádemos na cara de rapaces e rapazas, no seu entusiasmo, que desde ali apreciase perfectamente, pero seguro que desde aí tamén. Eu sempre souben, e fai moitos anos que nos tratamos, que os de Viveiro eran, pois non sei se os que mellor bailan, os que bailan con máis alegría, que levantan máis os brazos, que se moven mellor, que sorrín continuamente, e iso é moi de agradecer nun mundo como este en que todas as expresións complementanse unhas ás outras. Pois os rapaces parece que aprenderon ben a lección, salen con un entusiasmo desbordante, con unha ilusión tremenda. Home, tamén saben que están na casa, non? Me falo especialmente os de Viveiro, pero os outros tamén. Entón saben que sorrín, saltan e bailan. De verdad que é un espectáculo digno de ter en conta se vamos analizando cada unha das súas expresións. Imos agora a proceder a entrega de agasallos para recordar que tal día como hoxe houve un acontecemento importante no que eles tomaron parte. Así que sallan os que van a entregar os agasallos, que supoño que será alguén do grupo organizador, e logo imos chamando a representantes dos grupos que hoxe participaron. Sin deixar de recordarvos que o domingo pola tarde tedes aquí unha cita e ojalá todos teñades silla donde acomodarvos, porque desde aquí vese perfectamente que as rúas que confluyen aquí na Praza de Pastor Vía están sempre atelgadas de xente que no último momento decidiron achegarse. Bueno, parella do grupo organizador que vaya a entregar os agasallos. Bueno, xa estamos aquí. Entón, agora imos ir chamando a representantes dos grupos que participaron, así que, en primeiro lugar, pedimos que veña unha parella do grupo Saíñas de Xove. Podedes quedarvos si queredes. Veñen a continuación os do 21, grupo os do 21 do Vicedo. Sí, pero me dijo mi tía, pues estaba José aquí con él y dijo que José... De San Cibrao ou San Ciprián, grupo Mistura. Ya verás, me lo dijo aquí la tía. En este caso un trío dos maiores e do máis pequeno. Por parte do grupo organizador, unha parella que represente os grupos Bazar, Pindusa e Ledaíña de Viveiro, en conxunto os alepíns de Baguas da Terra. Pues me lo dijo porque estaba delante de él y sabes, no le tiene la razón. Como cuando le dices a José, pero ¿por qué? ¿Quién es lo que habla A ver, que ahora quen recolle no nome de Bazar, Pindusa e Ledaíña. Claro, que tú tienes algún problema con la gente, pero ya está, que no puedes. Fanse de rogar a fin de contas somos da casa. Delante de todo el mundo Por aquí, por aquí, por aquí. antes no podía ver aquí. Porque estaba Y ahora a parella que represente a Avilés, Asturias, nesta mostra folclórica infantil e juvenil. Grupo Maura Xeva, que recibe de Baguas da Terra os agasallos de lembranza desta mostra. E imos a despedirnos xa. Despedimos a mostra folclórica infantil e juvenil número 39 desta nosa historia, recordando que o domingo na mostra folclórica internacional vamos a ter no intermedio unha lembranza e homenaxe de Antón Manolo Paz
José mismo María José Penso. Así que, por favor, aplauso final para estos tres y hasta hoy.